Tras 2 anos sen celebrarse por mor da pandemia, os motores volverán ruxir na 8ª concentración moteira organizada na Pobra polo Motoclub Sin Frenos. Este ano se volve a facer a concentración, será a 8ª concentración moteira organizada polo Motoclub Sin Frenos. Bueno, como sempre, organizan con moitísima ilusión unha serie de actividades, todas elas moi interesantes, que enchen pois a vila de polo menos 500 motos. Van a ter exhibicións, rutas, actuación musical, festa con disco móvil, xogos, entrega de trofeos e agasallos, e se reunirán tamén para xantar, cear, almorzar e todo isto. As actividades comezarán o sábado pola tarde coas exhibicións da Escola de Pilotos de Porriño e Ikerin Racing. Teremos a Escola de Porriño de Ikerin Racing, onde estarán facendo os adestramentos todo o día. Ás 6 da tarde teremos unha ruta hacia Ribeira, Castiñeiras, e pararemos a facer un picoteo no Olivo Blanco para todos os moteiros. De regreso teremos unha actuación de pasareiras, que son monólogos, teatro. Logo ás 10 da noite tenemos tamén a cea. Teremos xogos pola tarde e o domingo teremos o desayuno, a comida, a disco móvil a partir das 12 da noite, terémola para toda a xente que queira vir. O domingo tamén terá lugar a entrega de trofeos que se outorgarán ao motoclub máis numeroso, o primeiro inscrito e o piloto e a pilota máis lonxanos, así como os nenos que farán as exhibicións. Aínda que poucas, quedan algunhas prazas dispoñibles, polo que os interesados en participar están a tempo de inscribirse contactando co Motoclub Sin Frenos.